Ola, que tal? Como está? Moi boas noites. Benvidos a unha nova edición de Minutos de Xogo, xe venres día 21 de marzo. Como saben, segunda ración semanal de deporte aquí en Televisión de Ferrol, sempre adicada ao deporte máis polideportivo, diferentes equipos, diferentes deportistas que pasarán hoxe por aquí. Falaremos moito de judo, con dúas novas, unha de resultados moi positivos para os nosos, máis aló das nosas fronteiras, e remataremos o programa vendo unha cita importante e numerosa que tivo lugar no pabillón de Batallones, con ese campeonato de España Interejércitos. Tamén falaremos de baloncesto, do Abeconsa Basquetmi, que está a preparar o seu asalto ascenso á máxima categoría, o dun torneo de base 3x3 que chegará na Semana Santa. Máis resultados de kayak polo ou de fútbol 8 femenino e tamén a nosa habitual axenda deportiva da fin de semana completarán o menú, así que sin máis, comezamos. E o facemos falando dun dos deportistas con máis futuro que temos na cidade, así foi nominado diferentes ocasións na gala do deporte, e así está a confirmar unha tempada máis. Falamos do judoca Sergio Trillo, que conseguiu un novo éxito, neste caso a nivel internacional, coa medalla de ouro na Copa de Europa da súa categoría en Coimbra, en Portugal. Como dicimos, gran resultado para o noso, que continúa co seu gran ano 2014. O ano 2014 continúa a ser propicio para o judo ferrolán. Se a finais de 2013 se conmemoraba o 50 aniversario da creación do primeiro clube na cidade, esta data non podía estar celebrándose dun mellor xeito. Seguen as boas novas para os deportistas locais que elevan o seu talento a Galicia, España e tamén máis aló das nosas fronteiras. Esta pasada fin de semana tocou competir en terras portuguesas na Copa de Europa Júnior de Coimbra. Alí, dous xóvenes do Bitácora defenderon os intereses de Ferrol e o fixeron con acerto. Especialmente Sergio Trillo, que se levou a medalla de ouro dentro do seu grupo de menos de 100 kilos tras realizar un concurso inmaculado sobre o tatami, superando os seus rivais pola vía rápida, gracias a un hipón. O fixo co primeiro que lle tocou en sorte o austriaco Hageneder. Deste xeito se colou nas semifinais, onde batiu pola mesma fórmula o holandés Van Het Rebe. Co pase a final e unha medalla no peto, era o momento de manter o acerto e a agresividade. Dito, feito e ouro acadado ante outro holandés, Riedersma, que engorda así o seu notable palmarés nun escenario de categoría. Un resultado positivo máis dentro dunha campaña onde está a cumprir coa progresión que se lle supoñía. Neste caso foi o mellor clasificado dentro do combinado galego que se desprazou ata esta competición internacional. De feito, foi o único que pisou un podium de honra. En Coimbra non estivo só, como dicimos, tamén estivemos pendentes do seu compañeiro de clube, Adrián Mucientes, entre os de menos de 73 kilos. Non tivo tanta fortuna. No seu combate inaugural caeu ante o canadiense Langlois, rematando a súa participación e quedándose en posibilidade de repesca. Pese a todo o bo balanzo que hai que facer desta Copa de Europa, que volveu a demostrar o bo estado de saúde que ten o judo local, gracias a un grupo de rapaces e rapazas que non baixan o nivel e que intentarán mantelo alto no que ven por diante. E se toca pensar no que ven por diante, non hai que agardar moito para outra competición das importantes, das marcadas de xeito especial no calendario. A derradeira fin de semana do mes, os días 29 e 30 de marzo, terá lugar en Madrid a fase final do Campeonato de España Júnior. E ali estará o trío de locais que gañou o dereito nas fases previas. Os tres do Bitácora, Sergio Trillo, no grupo de menos de 100 kilos, e os irmáns Tomás e Adrián Mucientes, no de 66 e 73 kilos respectivamente. Unha proba de nivel para os nosos que buscarán seguir facendo un gran papel e aumentar o seu currículum ante os mellores especialistas do territorio nacional nesta franxa de idade. Daqui a alí tocará prepararse para rendir a tope cando toque sair o tatami. E abrimos agora a actualidade do mundo do baloncesto con dúas frontes diferentes. A primeira nos leva a ver o Abeconsa Basquetmi Ferrol que traballa xa en clave de fase de ascenso. Os nosos pasaron como segundos de grupo a esa final a 4 que terá lugar o vindeiro fin de semana. Xa saben data, hora e rival. Será o sábado 29 a partir das 5 da tarde cando se xoguen o ascenso á máxima categoría do baloncesto en cadeira de rodas ante o Cludemi de Almería. A derrota do Abeconsa Basquetmi Ferrol no último partido da segunda fase da primeira división non importou demasiado.
Un dos obxectivos do ano estaba conseguido. O equipo xa tiña o pasaporte para a final a 4, para o último nivel da loita polo ascenso. Se xogaba a entrar como primeiro ou segundo, e finalmente non puido facerse co liderato tras perder co Juventud en terras catalanas. Un rival moi forte que xa vencera en Ferrol e que na súa casa e coas baixas importantes que tiñan os homes de José Val partía como gran favorito. Pero o máis importante agora chegará a vindeira fin de semana en Madrid. Os 4 mellores equipos se xogarán as 2 prazas de ascenso a máxima categoría. E o rival dos nosos xa o coñecemos, o Cludemi Almería. Pero antes de meternos no que está por chegar, cumprimos co máis recente partido. Para un equipo que necesita de todas as súas pezas, a ausencia de Pedro Paz, Teixido e Cantelar, son moito castigo ante o adversario máis forte. Iso se notou dende o comezo. Juventud saiu a por todas diante dos seus e encarrilou o partido xa no primeiro cuarto. O que fixou moitas veces o Basquetmi esta tempada, lle tocou sufrilo de esta vez. Parcial de 18-2 e todo costa arriba. Despois as cousas se foron igualando máis e incluso o segundo parcial sorriu os ferroláns pola mínima, pero xa non había moita tela que cortar. Ambas escadras estaban na Final Four e iso era o máis importante. Dentro das posibilidades de cada un, reparto de minutos e un resultado final de 64-37 que permite pasar os catalanes como primeiros e o Basquetmi como segundo. Romero e Capi con 12 puntos cada un foron os máximos anotadores. Agora sí, despois de pasar a rolda inicial e de superar con acerto este seguinte paso dentro da fase de ascenso, o Abeconsa Basquetmi está diante do momento da verdade. Os vindeiros 29 e 30 de marzo loitará polo ascenso na final a 4 que se disputará en Alcorcón. Sobre a mesa, en xogo 2 prazas a élite nacional do baloncesto en cadeira de rodas. Logo será o tempo para facer contas e cadrar os presupostos, pero os nosos queren gañar o dereito na pista. Xa saben que o Cludemi de Almería é o seu escollo. Unha semifinal, sábado ás 5 da tarde, da que sairá un ascenso. Equipo duro o andaluz que rematou primeiro do outro grupo e que sabe o que xoga. A outra semifinal medirá o Juventud co Alcorcón. E os 2 gañadores, xa ascendidos, disputarán a final de onde sairá o equipo que participe na Copa do Rei ante rivais da máxima categoría, en Málaga e Vélez Málaga a comezos de abril. Xa ven que en 7 días haberá moito en xogo para un clube de Ferrol que fixo as cousas moi ben ao longo destes meses e que quere seguir facendo mesmo neste tramo decisivo da competición. E o segundo apunte baloncestístico hoxe nos leva a mirar cara aos máis pequenos, cara un torneo habitual sempre que se chega a Semana Santa, ese torneo 3x3 de minibásquet que organiza o Universitario de Ferrol en colaboración co Concello da nosa cidade. Luns 14 e martes 15 de abril, pola mañá no pabillón de Esteiro, un prazo de inscripción para os equipos que xa está aberto. O 2014 non ia ser unha excepción e o torneo 3x3 de baloncesto que organiza o Universitario de Ferrol en colaboración co Concello ten garantido unha nova edición. Unha versión do deporte da canastra que deixa un papel secundario á competición e se centra no disfrute. Para iso, se conta cunhas instalacións idóneas e cunha materia prima de calidade. Eles e elas serán as pezas fundamentais do torneo que sae adiante unha Semana Santa máis. A cita terá lugar o luns e o martes 14 e 15 de abril, en horario de mañá, aproveitando o inicio das vacacións escolares. Plenamente consolidado no calendario, este 3x3 ten na súa veteranía o seu mellor aval. Foi pioneiro alá polo Nadal do ano 2000 e se ven celebrando bianualmente gracias ao esforzo do Clube Ferrolán, das institucións e demais colaboradores. Este ano repetirá o pabillón de Esteiro como escenario, onde a partir das 10:30 da mañá arrancarán os diferentes encontros que protagonizarán nenos e nenas nados entre o ano 2002 e 2005, ambos incluídos. É dicir, alevins e benxamins, que sempre responden nun prazo de inscripción que xa está aberto e permanecerá así ata o venres 11 de abril. As vías para facelo, persoalmente na Delegación Ferrolá de Baloncesto, tamén por correo electrónico nas direccións que están a ver nas súas pantallas. As inscripcións quedarán pechadas a todos os efectos no momento en que se completen os 32 equipos admitidos, conxuntos de 4 xogadores onde todos teñen que participar, por suposto.
que esa participación e outros factores que se mantén ou amplía edición tras edición. En esta número 28 seguro que non vai cambiar. Se dá o caso de rapaces de Ferrol que viven, por exemplo, en Madrid, que aproveitan o seu retorno vacacional para participar na actividade. O que todos teñen seguro é que van a xogar partidos. O formato do torneo é o que busca. Cada un deles durará 10 minutos e as escadras teñen garantidos 3 como mínimo en cada unha das mañás. Tamén hai igualdade, por iso, o segundo día, o martes, os equipos se reagrupan dependendo do número de partidos gañados na xornada inicial. Ademais dos partidos, tamén se mixturarán concursos de tiros libres e outras actividades. E non só de baloncesto irá cousa, os rapaces recibirán como agasallo a tradicional camiseta do torneo e vos seguro que algunha das xogadoras do primeiro equipo se deixa caer. Moitas vantaxes para os xóvenes baloncestistas que tomen parte deste 3x3 que xa se vai achegando e que promete deixar dúas xornadas moi agradables gracias ao deporte da canastra. E como é habitual cada venres, repasamos o que deu de si unha nova xornada na Liga de Fútbol 8 Feminino. Xornada diferente, porque por primeira vez este ano perdeu o Racing de Ferrol. O fixo ante o segundo clasificado, o Mandiá, outro dos nosos, no partido máis interesante da xornada. Ademais, seguindo o balance dos locais, triunfo para o Santa Mariña e derrota para o Galicia de Caranza. Houbo que agardar 23 partidos para que o Racing de Ferrol Féminas perdese a súa condición de invicto. Tras rozar o tropezo 7 días antes ante o Valve, as verdes viaxaron ata Boa Vista para disputar o derbi ante o Mandiá, outro oso duro de roer. Primeiro contra segundo, co aliciente de que as racinguistas podían proclamarse campeonas de liga matemáticamente. Pero o champán tivo que agardar. Triunfo do Mandiá por 3-1 nun partido intenso, que deixou o mellor no período inicial. Primeira parte frenética cunha saída en tromba das locais, que souberon aproveitar ese empuxe para colocarse 2-0 en 5 minutos. O Racing intentou reaccionar e Paula recurtou distancias pouco despois. Alternativas e un líder que buscaba o empate, pero que se atopou co terceiro. Erro defensivo que Judith converte no 3-1. No segundo tempo, o líder saiu con todo na procura da remontada, pero o gran traballo defensivo do Mandiá e a lesión da goleadora Paulita convertiron a misión en imposible e o resultado xa non se moveu. O Alirón terá que agardar, alo menos, hasta esta fin de semana. Para iso, as verdes terán que gañar e agardar un tropezo do Mandiá. Pola súa banda, o Santa Mariña deu outra boa nova e continúa nunha posición cómoda. Esta vez sumou os 3 puntos a domicilio tras superar o Rápido de Neda por 0-2 nun choque onde non puido respirar tranquilo ata o erradeiro suspiro. Os tantos chegaron tras o tempo de lecer. Mimi no 48 achegaba o triunfo a Sazuís, algo que confirmou Stephanie cando o colexado xa miraba o crono. O triunfo que lles permite as nosas adiantar as nedenses. Algo que non puido facer o Galicia de Caranza, pese a xogar un partido serio. As franxazuis visitaron o Val B, un dos conxuntos de arriba, o que fixeron sufrir do lindo. Galicia sucedeu cun solitario gol mediada a segunda metade, despois de realizar 60 minutos de bo traballo e concentración. A este repaso hai que engadirlle o resto de resultados da xornada e botar unha ollada como queda a clasificación. Dende xa mesmo todos pensan na xornada 26 de competición, onde veremos se hai celebración ou non. Racing quere quitar o mal sabor de boca e que o As Pontes pague os pratos rotos. Mentres, o Mandiá intentará cumplir coa súa parte no derbi ferrolanda fin de semana en Caranza. Pecha a xenda o Santa Mariña, que non debería fallar ante o penúltimo o Clube Deportivo Cedeira. O venres, vemos como lles foi a cousa.
Resultados e previsións se dan a man no noso habitual apartado de breves. Resultados dun torneo que tivo lugar no estanque da Malata o domingo de kayak polo con boas novas para os representantes locais, os equipos do Clube Copacabana. E previsións para un par de campeonatos de España de Dualdón que terán lugar esta fin de semana e onde os nosos, e sobre todo as nosas, aspiran a facelo moi ben. O repasamos. O estanque da Malata foi o escenario pasado domingo do primeiro torneo de liga de kayak polo en categoría absoluta e sub-21. Baixo a organización da Federación e o noso clube, o Copacabana, a cita contou cunha notable presenza de equipos que deixaron enfrontamentos de calidade ao longo de toda a mañá e a tarde, tanto en categoría masculina como feminina. E ademais, para completar as boas novas, as rapazas e os rapaces do equipo ferrolán lograron facerse con bons postos. Para iso, a sub-21 do Copacabana tiveron que superar o Penedo A e B. Precisamente contra esta última escadra xogaron a final que tivo clara cor ferrolá dende o comezo, o que lle serviu para vencer por un claro 11-0 e proclamarse campeonas deste primeiro torneo. Menos fortuna tiveron os seus compañeiros dentro do cadro masculino, moito máis numeroso, xa que se quedaron ás portas de conseguir o dobrete. División en dous grupos na fase inicial e o Copacabana A que se facía coa segunda praza do seu entrando en semifinais. Ali realizou un gran partido ante Umia o que logrou superar por 2-5 gracias ao seu acerto en ataque. Final con cor local outra vez, outro lado do estanque o Rodeira B. Choque igualado e intenso onde os nosos conseguiron adiantarse, pero remataron por ceder ante a maior eficacia dos de Cangas. O final, 2-4, e segundo posto para os rapaces da Malata. Por lo tanto, balance moi positivo para o clube Copacabana, que non se baixou do podium neste primeiro torneo, no que exercía como anfitrión. Agora buscará seguir rendindo o mesmo nivel nas vindeiras citas que lles marque o calendario, tanto con estes equipos como cos de base, que levan varias tempadas xa dando alegrías ao deporte local, tanto a nivel autonómico como a nivel nacional. O triatlón ferrol contará con 5 equipos nos campeonatos de España de dualdón contra o reloxo e de relevos que esta fin de semana se celebran en Noia. Con claras opcións de converterse en campeonas de España, as cadetes Inés Santiago, Carmen Gómez e Sara Guerrero formarán o relevo feminino do clube na proba escolar. Despois de facer pleno no podium absoluto do pasado dualdón de Vedra, o estado de forma das canteiranas é óptimo. Na cita masculina escolar, os 3 integrantes do relevo serán Dani Santalla, Iván Puentes e Pablo Pedrosa. No contrarreloxo por equipos, a Escola Norimber contará cun conxunto formado polos 3 membros do relevo, ademais de Manu Suárez, Abel Fuentes e Diego Bouza. Disputando a cita élite, o triatlón ferrol estará ausente na proba feminina polos compromisos internacionais das súas primeiras espadas, pero presentará 2 equipos masculinos que intentarán facer un bo papel. O Campeonato de España de Dualdón contra o Reloxo terá lugar o sábado, dende as 2:30, con 5 km de carreira, 20,7 km de ciclismo e 2,5 máis km de carreira a pé, no que os dualdetas deben competir en grupo en todo momento, debendo finalizar polo menos 4 deles. As distancias na proba escolar baixan algo máis da metade. Mentres, o Nacional de Relevos celebrarase o domingo dende as 9 da mañá e aí cada deportista completa un duatlón de 2 km a pé, 6,9 de ciclismo e 1000 metros máis de carreira a pé para finalizar. Igual que repasamos todo o menú de partidos e de diferentes citas que temos na nosa cidade ou cos nosos equipos, o facemos coa xenda deportiva desta fin de semana. Never made it as a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind man. I'm sick of sight without a sense of feeling. And this is how you remind me. This is how you remind me. Everybody
E arrancamos o programa falando velludo e o pechamos tamén falando velludo, neste caso cunha cita que tivo lugar na nosa cidade, no pabillón de batallones, con ese campeonato de España Interejércitos. Boa participación, boas novas tamén para os nosos cun par de medallas. Acadaron, por exemplo, Santiago Sendón, un ouro no grupo de máis de 100 kilos, ou Daniel García, unha prata no de menos de 66. Con esas imaxes, lles deixamos. Nos volvemos o luns para falar de deporte aquí en Televisión de Ferrol, con toda a actualidade desta fin de semana, que como viron, ben cargada. Nada máis, pola nosa banda, que pasen unha feliz noite. Adeus.